Ola, como están? O Camiño de Santiago volve ser un dos eixos prioritarios na promoción turística de Galicia e a Catedral Compostelá volve ser a súa imaxe. Así quedou de manifesto na presentación do Plan Integral de Turismo de Galicia 2014-2016, un documento que establece cales son os pasos a dar para que a nosa comunidade reciba máis turistas e que gasten máis, e que, segundo o presidente da Xunta, o turismo é a industria que pode axudarnos a saírmonos da crise. Unha imaxe da Catedral de Santiago que é toda unha declaración de intencións. A fotografía da Basílica Compostelá presidiu esta mañá na Cidade da Cultura a presentación do Plan Integral de Turismo de Galicia 2014-2016, a folla de ruta coa que a Xunta quere poñer en valor a nosa comunidade e aproveitar todo o seu potencial turístico. E para iso a primeira liña estratéxica do documento ten que ver co Camiño de Santiago, a ruta que fixo que Compostela e Galicia foran coñecidas no mundo enteiro. E é que durante séculos os poucos lugares coñecidos de España nos mapas do mundo, só un lugar en España se coñecía como lugar concreto, e ese lugar era Compostela. Nese eido está previsto elaborar un plan director do Camiño de Santiago que introduce melloras en todas as rutas, incorporando as novas tecnoloxías a través do Smart Camiño, reforzar a súa promoción nos mercados internacionais. O Plan Integral de Turismo entende que o Camiño de Santiago é a principal fortaleza de Galicia como destino, pero non a única. O patrimonio histórico e artístico, a auga e o termalismo, a natureza e a gastronomía son outros dos puntos fortes da nosa comunidade que o documento quere apuntalar. Farase cun orzamento de 136 millóns de euros para o período 2014-2016, unha cifra coa que a Xunta quere demostrar a súa aposta polo turismo como piar da recuperación económica. Trátase de lograr que o mesmo sector que nos deu oxíxeno durante a crise sexa, desde agora, eixe e panca dun modelo económico máis sólido e máis sustentable. O turismo, como se dixo, achega máis do 10,6% do Produto Interior Bruto de Galicia. O turismo, como se recordou, supón o 11% do total de postos de traballo da comunidade autónoma. A todas luces, se trata dun eido que ten aínda apreciables posibilidades de desenvolvemento e crecemento. Pero o Plan Integral de Turismo ten obxectivos máis concretos. A Xunta quere que en 2016 Galicia acade os 4 millóns de turistas, 200.000 máis que en 2013. Deses turistas, 1 millón deben ser viaxeiros internacionais, que deixen na nosa comunidade case 840 millóns de euros, 100 millóns de euros máis que o ano pasado. O plan tamén se fixa como retos incrementar a ocupación hoteleira e aumentar a estadía media dos turistas na nosa comunidade. A presentación do Plan Integral de Turismo de Galicia asistiron numerosas autoridades, como o conselleiro de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras, Agustín Hernández, a presidenta do Parlamento, Pilar Rojo, os alcaldes das principais cidades e vilas galegas e os representantes do sector turístico e hostaleiro. Como vían, a presentación do Plan Integral de Turismo de Galicia asistiu o alcalde de Santiago, Ángel Currás, non esconde a súa satisfacción polo protagonismo que recupera Compostela ausente na promoción turística en anos anteriores. Santiago é un destino clave nos próximos 2 anos nese plan estratégico. En todo momento a imaxe de Compostela está presente nun plan estratégico para Galicia como destino cultural, como destino turístico, como meta dun camiño, e ese camiño de Santiago volverá a ter unha relevancia especial precisamente en 2014 con este 800 aniversario da peregrinación de San Francisco. En un acto no que se falaba de turismo, era inevitable que o alcalde fora preguntado pola política aeroportuaria. Ángel Currás volveu a apostar pola coordinación e insinuou que son outros os que non están polo labor. Eu creo que o que falla é poder chegar a acordos entre as 3 cidades, entre as 3 terminais e, desde logo, ter en conta que esos acordos benefician non individualmente a cada unha das cidades, senón a toda a comunidade autónoma. Eso me parece clave. Santiago é a porta de todo o turismo internacional en Galicia. Eso non lle cabe duda a ninguén e por eso seguimos aumentando o tráfico internacional.
Imos agora ao Colexio Monte dos Postes. As nais e pais dos alumnos concentráronse esta mañá ás portas do centro para denunciaren as moitas carencias que presenta o colexio. Goteiras, tellas que caen, fochancas e falta de espazo son algunhas das deficiencias das que fala a AMPA. De todas elas, xa informaron a Xunta e o Concello, pero sen moito éxito. A Xunta e o Concello abandonan o Colexio Monte dos Postes e a denuncia que esta mañá facía a AMPA do centro ante a falta de resposta ás súas reivindicacións. Levan máis dun ano falando das graves deficiencias que presenta o colexio e aseguran, polo de agora, ninguén lles fixo caso. Que chova nas aulas, que os nenos teñan que andar cambiando as cadeiras e as mesas de sitio dependendo de por onde vai a goteira, que caian tellas do tellado, que haxa fochancas por todas partes, que as instalacións non sexan suficientes, que teñamos que comer en 3 quendas os nenos e as nenas, e que os nenos e as nenas infantil precisan de novas aulas. Todas estas reivindicacións foronlle feitas tanto ao Concello como á Xunta de Galiza dende dende o curso pasado. Este curso voltamos novamente a trasladarlle unha por unha cada unha das necesidades. Por iso, as nais e pais acordaron un calendario de mobilizacións que comezou hoxe e que seguirá o próximo luns. Ese día, a AMPA do Monte dos Postes concentrarase na Praza de Galicia. Queren denunciar que o Concello inviste os seus recursos en construir ali un parque infantil e non en cumprir coa súa obriga de manter os colexios en bo estado. Estos días estamos vendo que en Compostela se están a facer 2 parques infantís no medio de 2 prazas onde o índice de contaminación é terrible e, sin embargo, non hai cartos para arranxar as instalacións dos colexios públicos. Nos creemos que é unha cuestión de prioridade. A AMPA non cree nas promesas do Concello de que as obras de mantemento nos colexios arrancarán de forma inminente, porque din, iso mesmo foi o que lles aseguraron en setembro. Dende entón, ningunha soa reunión para coñecer as necesidades do centro. O mesmo pasa coa Xunta, a quen lle correspondería acometer unha remodelación integral dun colexio que se queda pequeno. Por iso, os pais advirten. Xunta, escoita, o cole está en loita. Pois esta concentración referiuse á voceira do Goberno que defendeu a lexitimidade dos pais e nais do Monte dos Postes para manifestárense e pedir obras de mellora no colexio. María Pardo asegurou que a súa compañeira do Goberno, María Castelao, estará atendendo estas demandas ao igual que a Xunta. Yo creo que legítimamente los colegios merecen una atención, se le va a prestar, desde luego, por parte del Concello. Sé que me está trabajando en ello mi compañera María Castelao. No tengo más conocimiento, digamos, pormenorizado del tema, pero sí que están trabajando en ello y imagino pues, que estará en colaboración con la Xunta para mejorar las instalaciones, no solamente de Monte dos Postos, sino de otros colegios de Santiago que lo necesitan. Por certo, que María Pardo non dubidou en asistir na fin de semana á manifestación dos veciños de Galeras contrarios á construción dunha rotonda na intersección entre esta rúa e García Sabel. Desa concentración falou hoxe a concelleira, que explicou que a súa intención foi aclararlles aos residentes as falsidades que di lle están a contar sobre o proxecto Intoxicadores Profesionais. A concelleira de Urbanismo non dubidou en presentarse na concentración celebrada este sábado para rexeitar a rotonda que se vai construir na Rúa Galeras con García Sabel e que María Pardo está convencida de que os residentes contan con información falsa que a edil atribúe a un grupo de intoxicadores profesionais. Fui allí a dar esa información, puesto que la información que manejaban es una información falsa, proporcionada por intoxicadores profesionales, los cuales estaban allí. Y puedo decir nombre y apellidos, puesto que como es un sitio público estaban allí, podemos estar hablando desde la secretaria del Colegio de Arquitectos de Santiago, a trabajadores del consorcio, de este concello, políticos, Encarnación Otero, Mercedes Rosón, e incluso hasta sindicalistas. A concelleira lembra que moitos deses intoxicadores nin sequera viven nin no barrio nin nos seus arredores. E máis, María Pardo está convencida de que son estas persoas as que teñen un gran interese en organizar en Santiago un novo gamonal. En canto ao proxecto en sí, a edil defende a súa legalidade e nega moitas das afirmacións que aparecen no panfleto repartido entre os veciños. Falsedades son decir que hay que modificar el plan general para cambiar el uso cuando no hay ningún cambio de uso porque es una zona libre y no lleva consigo una modificación del plan general. Falsedad es decir que hay cesión de dominio público cuando expresamente en el informe establece que no hay cesión de dominio público. Es una entrada al garaje, a un garaje público,
de titularidad privada pero público, algo que no pasa en otros muchos garajes que también se entran por la vía pública, por lo tanto no hay cesión de dominio público. Falsedad es que se privatiza el parque, cuando es una muy pequeña parte del parque que se utiliza para acceso a este garaje. María Pardo agarda recibir a estes veciños esta mesma semana. Preguntada sobre se debería terse reunido con eles antes, a concelleira advirte que non ten que pedirlle permiso a ninguén para facer un proxecto en chan público. E María Pardo tamén deu explicación sobre outra denuncia, esta realizada a semana pasada polo BNG sobre as obras de mellora do Centro Sociocultural de Brandía. A concelleira lembrou que o proxecto foi do anterior goberno. Explicou que durante a súa execución os técnicos percatáronse de que o chan do inmoble non era seguro. A espera de poder reforzar o forxado, a actuación centrouse noutras medidas de mellora do edificio. Se decide hacer una actuación a posteriori para el refuerzo de ese forjado, no hacer toda la actuación que estaba prevista pues de unos baños o de unos despachos en la planta arriba, porque cuando se haya la actuación a posteriori sobre el forjado habría que deshacerlo y es invertir dinero para nada, es así, y se decide llevar a cabo todas las actuaciones de ese proyecto que son compatibles con el refuerzo posterior de ese forjado y no hacer las que no lo son. ¿Cómo queda la situación una vez que se hacen esas actuaciones? Pues queda que falta pues, reforzar el forjado. E todo isto nunha rolda de prensa na que María Pardo anunciou a inminente licitación da nova iluminación da rúa Alfredo Brañas. Como lles contamos no seu día, o Concello quere poñer en marcha ali un proxecto piloto previo ao novo concurso pro suministro da luz pública. A Xunta de Goberno deste xoves aprobará a adxudicación do proxecto cun custo de 22.000 euros máis IVE, proxecto que suporá cambiar ata 26 lámpadas da rúa cun prazo de execución de 7 semanas. O Executivo escolleu a rúa de Alfredo Brañas para este proxecto piloto porque os veciños e comerciantes levaban tempo queixándose da mala iluminación. Segundo explicou a concelleira de Urbanismo, o investimento deste proxecto quedará amortizada en 2 ou 3 meses, xa que os LEDs permitirán aforrar notablemente na factura da luz, e iso que a iluminación da rúa podería verse incrementada en máis dun 80%. Las luminarias que existen actualmente están de iluminación indirecta, van hacia arriba y después iluminan al reflejar, y las luz LED van a iluminar directamente, alcanzando un incremento de los niveles de iluminación actuales del 65% en la calzada y del 88% en la acera en las situaciones más desfavorables. O mal tempo non impediu que a Praza do Obradoiro se vestira de festa na mañá de onte para a presentación do Entroido de Galicia. Santiago foi o lugar elixido para coller unha mostra do que son os mellores carnavais da comunidade. En ela non podían faltar os xenerais do Ulla. Estes persoeiros e os seus atranques veñen de ser distinguidos como festa de interese turístico por parte da Xunta. A chuvia non faltou á cita cun dos primeiros actos que anuncian a chegada do Entroido, pero iso non freou os personaxes característicos destas festas, chegados de toda Galicia. A Praza do Obradoiro foi o punto de encontro para unha celebración que pretende exaltar os carnavais máis tradicionais da nosa comunidade, tanto a través dos seus protagonistas, ataviados coas súas típicas vestimentas, como a través da gastronomía propia de cada zona. Así, na capital galega xuntáronse representantes dos entroidos das 4 provincias, o de Cobres en Vilaboa, o de Lourenza e a Pobra de Brollón en Lugo, o de Xinzo, Manzaneda e Maceda en Ourense, e máis os encadrados en Portas de Galicia, Verín, Laza, Viana do Bolo, Cualedro, Ríos e Vilariño de Conso. Non faltaron os xenerais da Ulla, o carnaval con máis zona da comarca compostelá, que abarca, ademais de Santiago, os concellos de Teo, Touro, Vedra, Boqueixón, Vila de Cruces, Silleda e a Estrada. Aínda que o tempo trastocou un pouco os plans, os xenerais ofreceron unha escenificación dos seus particulares atranques. Que o podemos guiar, non queimemos tanta xente, e vámonos retirar. E razón, compañeiro, non hai máis que falar, que entre os superiores é que non vayan a liar. Alegría, cor e ironía, 3 ingredientes que veñen moi ben nesta época de inverno e que se uniron na Praza do Obradoiro ante a atenta mirada dos que se atreveron a asistir á cita. Entre os asistentes atopábanse o presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, e o alcalde de Santiago, Ángel Currás.
E os amantes da música clásica teñen unha cita un ano máis, xa van 6, co ciclo de piano Ángel Brahe. O certame organizado por Maximino Zumalave inclúe 3 concertos de pianistas moi novos, pero xa recoñecidos. As entradas dos recitais, incluídos no abono da Real Filarmonía, están á venda por 12 euros. David Caduch, Andrea Bacchetti e Cedriti Bergain serán os pianistas que veñan a Santiago nos vindeiros 3 meses no marco do ciclo de piano Ángel Brahe. O certame, creado hai 6 anos, foi promovido por xente da cultura que atopaba un baleiro na programación de música clásica de Compostela. Quere compensar un pouco un baleiro que houbo durante moitos anos en que parece que a música que chamamos clásica tiña as tintas moi cargadas no que a produción musical sinfónica, é dicir, os grandes conxuntos sonoros, que está moi ben, que teñen o seu repertorio, pero que a música non se esgota na música da orquesta. E en concreto, eu creo que non hai un instrumento que teña un repertorio tan amplio e de tanta altura e tan variado como é o piano. A programación desta sexta edición comeza o 20 de febreiro con David Caduch. O 13 de marzo tocaralle o turno a Andrea Bacchetti, mentres que o 30 de abril será Cedriti Bergain quen peche o ciclo. Trátase de pianistas moi novos, pero cunhas carreiras xa consolidadas. Todos os concertos serán na Sala Ángel Brahe do Auditorio de Galicia. As entradas xa están á venda nas canles dixitais habituais, na billeteira do principal e na do auditorio o día de cada concerto. Para os que conten co programa de abonos, recitais son de balde. Máis propostas pro seu tempo libre na nosa axenda cultural. E da man de Meteo Galicia botámoslle un ollo ás previsións do tempo. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá teremos ceos cubertos con chuvias xeneralizadas máis abundantes e intensas no sur e no oeste da comunidade. Co avance do día iránse abrindo algúns claros. As temperaturas subirán lixeiramente e os ventos serán do oeste moderados. No mércores Galicia quedará baixo influencia dunha profunda borrasca. Pola mañá os ceos estarán máis anubrados canto máis ao oeste, pero a partir do mediodía quedarán cubertos en toda a comunidade, con chuvias xeneralizadas. As temperaturas mínimas non cambiarán e as máximas irán en moderado ascenso. No xoves os ventos do sudoeste seguirán aportando nubes e chuvias. As precipitacións serán máis intensas no oeste e no sur da provincia da Coruña. As temperaturas subirán, sobre todo as mínimas. Mañá en Santiago amenceremos con ceos cubertos e chuvias que desaparecerán a partir do mediodía. Os ventos serán fortes do sur pola mañá e moderados do noroeste pola tarde. As temperaturas subirán, a máxima será de 11 graus e a mínima de 5. Para o mércores agárdanse ceos con intervalos anubrados e chuvias que serán máis intensas pola tarde e noite. Os ventos serán moderados do sur pola mañá e do sudoeste pola tarde. A temperatura máxima será de 12 graus e a mínima quedará en 4. No xoves, os ceos estarán cubertos con chuvias intensas durante toda a xornada. Os ventos serán moderados do suroeste. As temperaturas mínimas subirán de xeito notable ata os 10 graus e as máximas serán de 13.
Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois isto foi todo, non se movan, que regresamos nun minuto co preguntoiro.